pequeño. Yo, Lucía. Dos referentes do cine a nivel europeo, que teníamos a película Alumbramento, que é a preestrea de Pau Teixidor, que con ela e con Jaione Camborda, directora do Corno, presentaremos As Neves, que é o filme de Sonia Méndez, que é unha directora que vimos medrar aquí en imaxes da emigración galega en París e cuxo arquivo está digitalizando a Filmoteca Galega. E, bueno, teremos 30 curtametraxes nas seccións competitivas, con moitas estreas, con moita xente nova.